Sí. Sí. Bueno, bienvenidos a todos. Como sabéis, somos Gpool, el grupo de programadores y usuarios de Linux. Damos este tipo de charlas que le llamamos Gpool Schools. Intentaremos darlas una vez por semana, quizá probablemente menos, pero bueno, de vez en cuando damos este tipo de charlas. Y hoy os dejo con Pedro, que os va a hablar sobre el software libre. Ay. Ahí está, a ver si funciona. Bueno, eso. La charla va a ser en gallego. Dudo que tengáis muchos problemas. Si alguien tal, no pasa nada. Bueno, hoxe imos falar sobre o software libre, que por que é tan importante, por que deberíais usalo, como podedes facelo, etcétera, moito etcétera. Bueno, empezamos con que a definición oficial por parte da Free Software Foundation, que polo nome coido que se autodefine, unha fundación que vela polo software libre, logo falamos un pouco máis diso, refírese ao software que respecta a liberdade de distribuir, estudar, modificar, mellorar, etcétera. En inglés hai un pouco máis de confusión porque dice free software, entón hai confusión con se free de libre ou free de gratis. Entón adoitase dicir free as in freedom, ou a veces utilizar a palabra en español para o término porque non dá lugar a confusión. Pero, que falla para que o software sexa libre? Pois, para empezar, que sexa de código aberto. Isto que significa? Bueno, rapidamente, ti cando tes un programa, eu que sei, por exemplo, aplicación de Instagram, por detrás hai alguén que a programou, un equipo. Ese código, no caso de Instagram, por exemplo, non é público, ti non o podes ver. Ti podes ver o resultado final, pero non de onde ven. Non sabes o que está facendo, en realidade. A non ser que investigues moito de forma que a eles non lles gusta. Entón, código aberto significa que ese código publícase en internet. Claro, logo hai matices. Para que sexa libre, ten que estar publicado cunha licencia que permita todo o que dicíamos antes, distribuir, modificar, estudar, que podes facer dentro dun marxe razoable o que queiras con ese código. Entón, eso, confúndense moitos términos, pero open source é simplemente iso, código aberto, libre é código aberto, máis todas as liberdades que se poden poñer por encima, principalmente con licencias das que logo falaremos. Bueno, un exemplo dun programa que ao mellor algúns coñecedes que é código aberto, depende de a quen lle preguntes, pero non moi libre, é Android, porque Android o de Google, o código está publicado en internet, pero ti podes copialo, que xa é bastante, pero non podes hacer modificacións sobre o de Google porque non as van a aceptar. É o seu e non lles gusta que o toques. Ui, está al revés el mando. E logo, relacionado con isto software libre, co nome da asociación que é Linux, e por que está tan ligado a isto do software libre. Linux é un núcleo dun sistema operativo. Que é un sistema operativo? Android é un sistema operativo, Windows é un sistema operativo, iOS é un sistema operativo, MacOS é un sistema operativo, etc. Linux é un kernel, o kernel é a parte central do sistema operativo que se encarga das tareas máis esenciais. Non imos entrar en máis detalle porque non é relevante, pero eso. Foi un dos primeiros proxectos de software libre que gañou popularidade, utilízase en todos os sitios, como pon aquí, Android en sí, aunque é o seu propio sistema operativo, como kernel utiliza Linux.
con moitas modificacións, pero utiliza Linux, as Rumba, os Tesla, as Steam Deck, e a gran maioría dos supercomputadores máis potentes do mundo funcionan con Linux. É un proxecto de software libre, é o traballo de, non sei se de fin de grado, pero é un traballo de universidade de Richard Stallman no siglo pasado, gañou moita popularidade e como calquera podía contribuir, fíxose un proxecto moi grande a día de hoxe. Pero Linux é o kernel, o núcleo, o sistema operativo completo é o que adoitamos chamar GNU/Linux, porque aunque Linux é o kernel, ti para poder utilizar o sistema operativo necesitas utilidades básicas, como poden ser o comando ls para os que coñezades, ou cat, etc. En plan, as utilidades GNU é o que permite, por encima do sistema operativo, máis outros programas que despois como entorno gráfico, utilizalo no día a día. Como a gran maioría de instalacións de Linux utilizan tamén as utilidades GNU, pois se lle chama GNU/Linux, aunque tamén se pode usar Linux en GNU, pero non é moi habitual. Bueno, ahora que entendemos máis menos o que é o software libre, bueno, algunha pregunta sobre o que é? Imos pasar ao porqué. Por que deberíades usar ou facer software libre? Xa que se estades aquí na Facultade de Informática, probablemente teredes o potencial de facer software preferiblemente libre. Non, principal, como di o nombre, liberdade. Podes elixir entre facer un software que logo podes lucrarte del, sí, pero pouco máis, non vas pasar de aí, con sorte. Se o que desenvolves, o que usas é libre, imos miralo desde o punto de vista de que o usas. Se ti usas software libre, non te gusta que Android cando encende faga un ruidito, non sei, por exemplo. Repito que Android non é libre, pero ti podes coller o código fonte, editar esa parte, o volves compilar é pasar dese código do que falamos ao produto final, a aplicación ou software que utilizas. Xa está, eliminado. Podes facer o que queiras. Non confías en se Windows te está espiando, non. Ajo e agua. Non podes saber se de verdade, se investigas sí, pero non podes ver o que fai o código por detrás. É como unha caixa negra, non o podes saber. Que nos leva un pouco ao seguinte punto, o da seguridade. O software libre, ollo, non é máis seguro por ser libre, pero é como unha especie de efecto secundario que, hombre, é iso. Pódense facer auditorías profesionais ou ti persoalmente podes contratar a alguén, moitas empresas que utilizan software libre lle fan auditorías pagadas, porque utilizan eles, queren saber que é seguro. Unha auditoría é cando, o aclaro por se hai alguén que non o sabe, cando ti contratas a alguén ou o fas ti, investigas un código a fondo para saber se hai fallos ou vulnerabilidades nese código. Non só auditorías pagadas, o código está público, entón toda a comunidade de xente que o usa vai buscar bugs, en plan, todos os programadores, todos os frikis van estar aí mirando o código e dicir, joder, isto de aquí non funciona ben. E non só o ben, senón que poden arreglalo. De feito, utilízase moito o argumento en contra do software libre de que non, como está público, os hackers poden mirar o código e encontran as vulnerabilidades máis fáciles. Sí, pero son moitos máis os que a van a arreglar que os que a van a explotar para hackear bancos. Bueno, os bancos non coñezo ningún que utilice software libre como estrutura principal. Probablemente teña servidores con Linux e tal, pero o software de bancos dudo que sexa libre. Un exemplo dun software libre moi directo nesto da seguridade é Bitwarden, que é un xestor de contrasinais
se non utilizades un moi recomendado, que comparado coa competencia, coido que tivo bastantes menos brechas de seguridade, pode que sexa tamén porque non o atacan tanto, pero recibe auditorías, non sei se mensualmente, pero moi a miúdo. O ser libre tamén, todas as características que inclúen eles no plan de pago, porque é unha empresa privada a que desenvolve este programa, pero todas as características que son de pago están nun proxecto alternativo no que, como é libre, a xente as escribiu de novo e o podes usar. Eu o teño en casa e funciona perfectamente. Énfase nesto, que un software sexa libre non implica directamente que sea seguro. Aí ten habido e seguirá habendo ataques a software libre e a software non libre. Por desgraza, é o que temos no mundo. Outra vez el mando al revés. Tamén, moi relacionado con isto da privacidade. O que dicía antes, Windows e MacOS é unha caixa negra, ti non sabes o que fai por detrás unha aplicación de código pechado, non o sabes e non o podes saber. E logo, se un proxecto libre ou de código aberto chega, toma unha dirección que non te gusta, empeza a recolectar datos sobre o uso do programa que non te gusta. Firefox, por exemplo, comezou a recopilar estadísticas de uso, a comunidade non lle gustou, podes facer un fork que é prácticamente copiar e pegar o código noutro sitio, continúas o proxecto, cambiaron o nombre, chamaronlle LibreWolf en vez de Firefox e xa está. Nese non recopilan eses datos que recopilaban no Firefox original. E o beneficio indirecto de que na comunidade do software libre a xente adoita lle gustar a privacidade. Entón, é raro encontrar un proxecto de software libre no que dedíquense a enviar datos a empresas de anuncios. Non adoita pasar. Outro punto moi a favor é a personalización. Podes personalizalo de por sí, se ten características de personalización como pode ser un entorno de escritorio, pero logo tamén podes editar o código e cambiar hasta o último punto para que sea tal cual como ti queres. Isto ten moitas máis ventaxas das que podería parecer nun primeiro momento. Moita énfase outra vez no de que ti decides. Co software libre ti estás no control, non unha empresa de Estados Unidos co maior valor en bolsa de todo o mundo. Ti decides como usuario do software, como programador do software, como todo, é que é teu. O outro non é teu. Ti, o ordenador é de Microsoft, non é teu. Neste caso, hombre, o compraches, pero podes facer o que queiras con el. E pasamos a... Temos aquí o póster na vida real. Unha iniciativa nun ámbito no que o mellor vedes máis o moito sentido que pode ter o do software libre que é na administración, no goberno público. A iniciativa esta de Public Money, Public Code, que é parte da Free Software Foundation de Europa, di que se pagamos nós para que o goberno, a administración pública, desenvolva aplicacións, software, servicios, por que non temos acceso ao código que se utiliza para que funcione, que sei, a web da Axencia Tributaria ou a web de Renfe? Costou moitos millóns facer a web de Renfe, é moi mala, pero aínda por enriba non temos acceso ao código e moito menos podemos arreglar todos os problemas que ten. Además, tería un montón de ventaxas. Primeiro, o forro de impostos, porque non se reinventaría a roda unha vez cada ano, porque en cada comunidade autónoma ou en cada país mesmo da Unión Europea se reinventan aplicacións mil veces. A aplicación de Renfe é moi mala, pero que probablemente en Francia teñan outra, en Alemanha teñan outra, algunha delas será boa, sí, pero como cada un facemos a nosa, en vez de compartilas,
aforraríanse moitos impostos e probablemente saerían cousas decentes de verdade. 2, colaboración. Colaboración entre países, o que dicía, poderíamos ter todos os países da Unión Europea, ou xa sería suficiente con todas as comunidades autónomas de España as mesmas aplicacións para algunhas cousas. Ou tamén colaboración cos cidadáns. Estaría moi ben que eu detecto un problema nunha aplicación pública e non só podo reportalo, senón que podo arreglalo. Se teño os coñecementos, está no meu interese arreglalo, no meu interese e no de toda a poboación. Eso, sería un software accesible a todos. Se pagas por él, porque que realmente pagamos por él. Os nosos impostos, unha gran parte dos nosos impostos utilízase para desenvolver software, entón debería ser accesible para todo o mundo. E que isto é o que dicía antes, aparte de aforrarse impostos, estimúlase a innovación de verdade. Se non tes que perder tanto tempo en volver a facer cousas que xa están feitas, pero que non podes usar porque non son libres, probablemente se farían cousas útiles de verdade. Por exemplo, bueno, aparte da páxina de Renfe, que eso xa é unha picada personal, está as webs das axencias tributarias de todos os países, por exemplo. Non sei se probastes alguna vez acceder a unha páxina destas que utilizan o sistema de clave, certificado digital ou calquera cousa desas, probablemente a mitad das veces, se non máis, sae algún error normalmente indescifrable, porque está moi mal feito, que hai. Serían cousas moi útiles, probablemente, se non reinventase a roda tanto. Bueno, xa sabemos o que é o software libre, por que quereríamos usar ou facer software libre, e agora imos ver cousas básicas sobre facer software libre. Ti fas un programa, como fas que sexa libre de verdade? Bueno, o primeiro é decidir unha licenza, que é o que dicía antes, o que principalmente diferencia un código aberto ou un proxecto open source dun proxecto libre é a licenza que se lle asigna. Ti podes asignar unha licenza que diga que só pode usar que en ti digas, non se pode usar para gañar cartos e non sei, podes poñer o que queras, contratas un abogado que o escriba ben e xa está. Entón, como elixir a túa licenza de software libre? Bueno, se traballas nunha comunidade virtual ou unha comunidade física, unha empresa ou o que sexa, evidentemente tes que usar a licencia que recomendes. Se fas ou contribúes a un proxecto para a Fundación Apache, tes que utilizar a licenza Apache, o din eles, ten bastante sentido. Se non estás nunha comunidade, simplemente queres que a xente faga o que queira, literalmente o que queira co teu código, podes utilizar a licencia MIT, é do Instituto MIT, utilizas os mesmos siglas porque é do Instituto MIT. É moi breve, eu coido que se a imprimes ocupará menos dunha carilla A4. Basicamente di, fai o que queiras, eu non son responsable, este código non ten garantía, e xa está, fai o que queiras. Se te interesa máis que, a parte de que a xente faga o que queira, cando modifique, ti e todo o mundo se beneficie eses cambios, en plan que o publique, os cambios que fai, podes usar a licencia GNU GPL v3. GNU é o que falábamos antes, é unha organización moi unida á Free Software Foundation, que vela polos mesmos estatutos, as siglas son de GNU Public License, versión 3. Permite facer case calquera cousa, agás distribuir versións de código pechado, bueno, algunhas cousas máis, é bastante máis restrictiva. Se ti utilizas ou modificas un proxecto coa licencia GPL, o teu proxecto ten que ser GPL, e iso nos leva a... outra vez... as controversias que adoita haber coa GPL. Non o podo mencionar sen dicir o das controversias porque senón hai xente a que non lle vai gustar.
Eu personalmente utilizo a GPL en varios proxectos, pero bueno, hai que usarla con sentido porque sí que é certo que, entre outras cousas, adoitase dicir que é un pouco infecciosa polo que dicía, se ti faz un proxecto con GPL, todo o que este basado en él, o utilicen mínimamente, aunque sexa só unha ou dúas liñas, en teoría ten que ser GPL. A xente non o cumple moito, pero na teoría debería ser tamén GPL. Restrinxe a liberdade do seguinte proxecto de elixir a súa licencia como quera. Isto tamén crea problemas de compatibilidade. Se eu quero usar tal proxecto que teña GPL, este outro que ten esta outra licencia, non podes, porque ese que vas a usar non é compatible coa GPL, logo o teu ten que ser GPL, non. De feito, hai por aí xente que di que Linus Torvalds debería estar na cárcere porque non cumple a GPL o kernel de Linux, porque incluye blobs privativos e outras cosas. Non imos entrar nese dimensional. Pero eso tamén ten restricción de usos, e o que é moito máis interesante o problema do modelo de negocio. Con todo isto que falábamos do software libre, hai empresas, como que dicía antes, Bitwarden, que ten como modelo de negocio software libre, e son empresas con beneficios. Pero utilizar a GPL oblígate a absolutamente todo ten que ser código público. Por exemplo, se TikTok, que non ten nada de código libre, pero imaginadevos que TikTok decidira facer a aplicación GPL, sí, pero entón tamén ten que facer GPL o seu algoritmo misterioso que é considerado secreto empresarial. Se publican eso, perden todo o especial que teñen como empresa. Se a competencia tivera ese algoritmo que tan maravilloso é, perderían moitos cartos. Pero, en cambio, se só fixeran público o código de aplicación, probablemente non perderían moito, senón nada. Alternativas a GPL, a que decía antes a MIT, fai o que queiras, a licencia Apache, é como a GPL, pero permite uso comercial, permite un pouco máis permisiva. A Mozilla Public License un pouco máis do mesmo, ten moitos matices. Estaba enlazado nesta páxina, se ides escoxer a licencia na páxina esta de choosalicense.com, que a mante en GitHub, hai moita máis información de todas estas licencias que mencionaba e información sobre cal elixir. Claro, e agora tes o teu código, tes a túa licencia, que faz con el? O código tes que subilo a algún sitio. O primeiro que se te ocurre é GitHub, porque é o máis coñecido do que fala todo o mundo. Mellor non, porque GitHub en sí non é de código aberto. Si subes código aberto, sí, pero GitHub non é de código aberto. Ademais, o comprou Microsoft hai uns anos e vai en picado. Por enriba non ser de código aberto non o respeta moito. Se ti tes código en GitHub, da igual a licencia que lle poñas, da igual o que lles digas, o van usar para que lles apetezca. Por exemplo, o GitHub Copilot o entrenan con código co que non deberían poder entrenalo. Intenta ti discutir con Microsoft, non vas sacar moito. Alternativas a GitHub. GitLab, nombre parecido, pero non é o mesmo. GitLab sí que é de código aberto, é bastante grande, tamén é unha empresa privada, entón, o que eu recomendo persoalmente, ten máis espírito de software libre, é Codeberg, que é mantenido por unha organización sen ánimo de lucro, e tamén o backend, o servicio en sí é totalmente de código aberto e libre. De feito, podes ter o servidor na casa, eu teño un, vai como un tiro. E logo, un pouco máis de nicho, SourceHat, o poño como mención bonus, pero isto é se sabes o que estás facendo. Non ten tanta interfaz web, isto é moito máis reducido, minimalista. Creo que me acelerei un pouco, pasei rápido por todas as diapositivas,
pero imos terminando. Que podedes facer despois desta charla, se vos pareceu interesante? Primeiro, reflexionar sobre todo isto do que falamos, do de Public Money, Public Code, por exemplo. Podedes visitar a páxina da Free Software Foundation e a da Free Software Foundation Europe, non son a mesma, pero ten iniciativas como esta de Public Money, Public Code e a de Upcycling Android, por exemplo, que esta insta a que instaledes Android, pero Android máis respetuoso co software libre, coa privacidade, seguridade, etc. no vosso dispositivo. Non é moi difícil e ten moitos beneficios. Podes vir a instar partido do GPUL a semana que ven. O martes, fechas, horas a decidir, e podedes asociarvos ao GPUL se vedes que os gusta moito isto do software libre. E xa está. Ata aquí a charla de hoxe.